Acción! A escena ábrese na sala da casa da madrastra. Cincenta está limpando o chan, mentres as súas hermanastras están diante dun espello peinándose e charlando sobre o baile. Ai, que guapa estou! Seguro que o príncipe non poderá quitarme os ollos de enriba. Eu serei a primeira en conseguir a súa atención. Se non lle molesta, cheiro a tinta que leva por todo o vestido pola túa culpa. Ogaña puidera sentir o pó na túa cabeza, pero xa vexo que o que hai nela non é necesario. Cincenta, non remates de limpar ata que non brille este chan como un espelho. Se non o faz, verás nin móvil, nin switch, nin... Incomunicada. Pois tampouco me importa moito. Mellor só que mal acompañada. No palacio, o príncipe está sentado co rei. Está aburrido, como se todo isto dos bailes non lle interesase. Filho meu, este é o evento máis importante do ano, o baile. É a túa oportunidade de atopar a muller da túa vida. Oh, sí, claro, papá, farei o que poida, pero teño que... non podo quedarme botando unha partidiña de pádel. Príncipe, aquí estou. Son perfecta para ti. Eu tamén, príncipe. Mírame ben. Teño todas as cualidades de unha raíña. Sí, moi bonitas, pero non haberá outra por aquí que non berre tanto. Ben, aquí estou, como sempre. Se me necesitamos, pois xa cheguei. Oh, fada madriña, que ben que chegaste, pero é o meu modeliño. O teu modeliño. Non sabes que as bruxas tamén temos días libres? Mercareiche un vestidiño en Bershka, pero non esperes moito glamour, nena, que estou xustiña de pasta. Quen é esa que ven por aí? Vaya, non sei, diferente. Ois, madriña, a ver se me vestes de xeito normal algunha vez. A verdade é que xa estou farta da roupiña da man. Roliña, son o príncipe, ti non pareces unha princesa. E ti non eres un príncipe tan príncipe como o pensas ou che fan pensar. Botamos un baile, ou escapamos e botamos unha partidiña de pádel. Como comeu a cousa, che, eu pillo compañeiro que son máis de xogar ao cinquillo. Ei, nena, onde vas con tanta presa? Perdiches un zapato, non o queres? Pois para a miña colección de rarezas. Que tío, así que os príncipes agora coleccionan zapatos de festa. Que será o seguinte? Vans ou Campus?